Rafael Louzán absolto do delito de prevaricación administrativo. O Tribunal Supremo decidiu finalmente estimar o recurso presentado polo expresidente da Deputación de Pontevedra. Así, botou abaixo a sentenza condenatoria da Audiencia Provincial Pontevedresa de 7 anos de inhabilitación para emprego ou cargo público pola concesión dunha subvención para as obras de mellora no campo de fútbol de Moraña. Que tal, saúdos? Esta decisión permitirálle a Louzán seguir no seu cargo de presidente da Real Federación Española de Fútbol. De contado, imos con máis datos. Antes, titulares. As protestas dos veciños de Aguiño en Ribeira pola falta de médicos comezan a dar os seus froitos. Unha representación da veciñanza mantivo unha xuntanza co conselleiro de Sanidade, o xerente do Sergas e o xerente da área sanitaria. Os responsables autonómicos comprometéronse a manter as 2 prazas de facultativos no centro de saúde da parroquia. A deputada do BNG, Rosana Pérez, pide explicacións á Consellería do Mar pola falta de execución de fondos europeos ante a crise alarmante do sector. A nacionalista insta a Xunta a destinar máis cartos a proxectos concretos da economía real e menos á promoción de feiras e eventos. O PP de Pontevedra critica o trato do Goberno do Estado á cidade. Rafa Domínguez asegura que numerosos proxectos do Executivo na capital están paralizados ou sofren importantes retrasos. Ademais de sinalar a Sánchez, o PP critica tamén o alcalde porque din Lores mantén unha actitude condescendente. Xornada de divulgación da viticultura entre a rapazada cambadesa. O alumnado do Ramón Cabanillas elaborou un documental sobre o sector do viño no Salnés. Presentaron a peza nun acto o que convidaron tamén a membros de Treixadura. 2 rapazas do centro encargáronse de entrevistalos para coñecer un chisco máis da traxectoria deste emblemático museo. E chega unha nova edición do 100 do Barbanza. A proba organizada polo Clube Deportivo Internacional Trekkers Barbanza Sar terá lugar os días 21 e 22 de xuño. A Pobra será a saída e chegada desta edición, percorrendo tamén os municipios de Boiro, Rianxo, Lousame, Noia, Porto do Son e Ribeira. Pois con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Rafael Louzán absolto do delito de prevaricación administrativa. O Tribunal Supremo decidiu finalmente estimar o recurso presentado polo expresidente da Deputación de Pontevedra. Así, botou abaixo a sentenza condenatoria da Audiencia Provincial Pontevedresa de 7 anos de inhabilitación para emprego ou cargo público pola concesión dunha subvención para as obras de mellora no campo de fútbol de Moraña. Esta decisión vai permitir a Louzán seguir no seu cargo de presidente da Real Federación Española de Fútbol. O Tribunal Supremo absolve a Rafael Louzán do delito de prevaricación administrativa. Tivo así en conta o recurso presentado polo expresidente da Deputación de Pontevedra, que fora condenado pola Audiencia Provincial Pontevedresa a 7 anos de inhabilitación para emprego ou cargo público. Os feitos xulgados remontanse ao ano 2011. Referíanse á concesión dunha subvención de algo máis de 86.000 euros para financiar unhas obras de mellora no campo de fútbol do Buelo, en Moraña, cando Louzán era presidente da Administración Provincial. Rematada a obra, a empresa adxudicataria realizará actuacións que non estaban contempladas no proxecto inicial, que fora redactado pola Deputación. Como non se podían pagar con cargo a primeira subvención, a Xunta de Goberno Provincial acordou no 2013 conceder unha segunda achega que cubrira o custo destas obras non previstas. O Supremo considera que os feitos probados non constitúen delito de prevaricación. Apunta que o contrato foi adxudicado para pagar ao contratista dunhas obras xa realizadas e que non se abordaron por unha connivencia entre os involucrados. Conclúe que a Administración contratante tiña que aboar as obras xa realizadas, desbotando que o ordenamento xurídico obrigara ao presidente provincial, por aquel entón Rafael Louzán, a demoler a obra feita ou a non pagar os traballos.
Sinala, iso sí, que destes feitos podería derivar unha responsabilidade administrativa ou contable. O tribunal absolveu tamén o exdirector de Infraestruturas da Deputación, o administrador e a un representante da empresa construtora, que tamén foran condenados a 7 anos de inhabilitación como cooperadores do delito de prevaricación atribuído a Louzán. Con esta sentenza, Rafael Louzán ten o camiño libre para continuar no seu cargo como presidente da Real Federación Española de Fútbol, responsabilidade que ocupa dende o pasado 16 de decembro, tras recibir o apoio maioritario dos asembleístas. As protestas dos veciños de Aguiño pola falta de médicos comezan a dar os seus froitos. Unha representación da veciñanza mantivo unha xuntanza co conselleiro de Sanidade, o xerente do Sergas e o xerente da área sanitaria. Os responsables autonómicos comprometeronse a manter as dúas prazas de facultativos no centro de saúde da parroquia ribeirense. A curto e medio prazo barallan diversas solucións que dependen en maior ou menor medida do traslado de sanitarios. E a longo prazo, a Xunta ofertará no concurso de traslados a praza vacante por xubilación, polo que estiman que podería estar coberta por un titular en novembro. Os veciños valoran positivamente estes compromisos, aínda que prefiren ser prudentes á espera de ver como se van materializando estas promesas nos vindeiros meses. Hai un compromiso que dende o Concello tamén valoran satisfactoriamente, aínda que con receo. O alcalde Luís Pérez Barral prefire amosar a súa cautela ante este anuncio, exixíndolle ao titular de Sanidade que faga medidas estruturais que permitan que Aguiño teña os 2 médicos a tempo completo que precisa, pero que o Centro de Saúde de Ribeira dispoña tamén dos 14 profesionais que debera. Queremos mostrar a nosa cautela basicamente porque dende a Consellería deixan a voluntariedade dos propios profesionais cubrir as prazas de médicos e de médicas que debería ter o Centro de Saúde de Aguiño. Dende o Concello, o que lle solicitamos á Consellería de Sanidade é que fagan medidas estruturais que permita que Aguiño teña os 2 médicos a tempo completo, pero que tamén o Centro Médico de Ribeira teña os 14 profesionais que debe ter a tempo completo, porque a día de hoxe normalmente faltan 5 profesionais e iso implica pois unha deterioración na calidade asistencial que ten a poboación e tamén demoras inasumibles de máis de 13 días para acudir ao centro médico que che vexe o teu médico de cabeceira. Son demoras que non deberían sosterse no tempo e que dentro do Concello pois seguimos coa man tendida á Consellería de Sanidade para que no que poidamos colaborar se poñan as solucións definitivas que lle dean pois á poboación ese dereito á saúde que sempre deberon ter. A deputada do BNG, Rosana Pérez, pide explicacións á Consellería do Mar pola falta de execución dos fondos europeos ante a crise alarmante do sector. A nacionalista insta a Xunta a destinar máis cartos a proxectos concretos da economía real e menos á promoción de feiras e eventos. A deputada do Bloque Nacionalista Galego, Rosana Pérez, pediu explicacións no Parlamento á Consellería do Mar sobre o grao de execución dos fondos europeos de 2023, nun contexto no que o sector se atopa nunha situación, segundo ela, alarmante. A nacionalista lamenta que a Xunta devolva centos de millóns que deberán servir para potenciar un sector para Galicia fundamental, algo que evidencia, segundo ela, unha nefasta xestión. Precisamente a deputada nacionalista reclamou á Xunta que se centre en destinar os cartos do Fondo Europeo Marítimo e de Pesca a proxectos concretos da economía real e non só a publicidade, feiras e eventos. Nós consideramos que os fondos europeos de pesca en particular teñen moitos buratos a donde ir, hai moitos buratos que tapar diante da situación alarmante do sector pesqueiro e do sector marisqueiro e, polo tanto, entendemos que devolver fondos europeos, inxentes cantidades de fondos europeos todos os anos, perxudica gravísimamente a economía real, en este caso, a economía pesqueira e marisqueira do noso país. A nacionalista tamén se interesou pola situación actual do conxunto do sector do mar, así como pola mala opinión que lle merecen os datos da propia Xunta, que falan da baixada de vendas e facturación nas lonxas galegas, así como da perda de postos de traballo no sector, unha situación que a deputada cualificou de debacle. Nos vemos como os fondos que se executan, ese apenas 50% que di o Consello de Contas da execución dos fondos europeos, non chega ao sector productivo.
Si vemos que van cantidades importantes destinadas a empresas de transformación, a comercialización, o cal, en principio, non nos ten por que parecer mal, pero sempre cando o sector productivo, que é o que está a perder postos de traballo dunha maneira brutal, lembremos que os datos que se veñen de facer públicos pola propia plataforma tecnolóxica da pesca da Consellería do Mar veñen de decir que neste último ano, no 24, só nun ano vimos de perder 222 permes, o cal nos leva a unha reflexión. Que empresa que perda 222 postos de traballo en un ano é viable? Baixo o noso punto de vista, ningunha. Pois, entre tanto, a Xunta pon en marcha en Vilagarcía unha das súas novas oficinas Esmar Economía Azul de Galicia. Trátase dunha rede espallada por todo o territorio con 7 puntos, incluindo tamén sedes en Pontevedra ou Ribeira. O encargado de inaugurar estas instalacións en Vilagarcía foi o conselleiro do Mar. Alfonso Villares destacou o papel que vai xogar este novo servizo de asesoramento ao sector pesqueiro. Segundo indicou, permitirá afondar na súa competitividade e transformación mediante un maior aproveitamento do Fondo Europeo Marítimo de Pesca e Acuicultura, o FEMPA. Indicou que Galicia ten asignados 4 de cada 10 euros destinados ás autonomías, o que supón máis de 366 millóns de euros. Ao mesmo tempo, o conselleiro referiuse tamén á situación que atravesa o sector marisqueiro na ría de Arousa, despois de que os patróns maiores das confrarías vinculadas ao libre marisqueo solicitasen un encontro con el. Villares apuntou que está mantendo xuntanzas co sector e escoitando as súas necesidades. As distintas reunións que, si non co conselleiro, pero si coa Dirección Xeral se levantido durante todo este tempo, e se seguirá tendo no futuro. A dificultad radica en que moitas veces cando se vexe o resultado hai que esperar un tempo, porque a etapa de vida de crecemento dos produtos que falamos, dos bivalvos, levan o tempo que levan, e en ese caso ás veces é moi difícil ver o resultado a corto plazo. Pero estamos reuníndonos co sector, estamos reunindo coa xente. E o Diario Oficial de Galicia recolle o anuncio da Dirección Xeral de Calidade Ambiental e Sostibilidade da Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático, polo que se fai público o informe de impacto ambiental da planta de manipulación e envasado de peixe que afirma Skol Sea Farm proxecta pro polígono de Té, en Rianxo. O proxecto, declarado pola Xunta como estratéxico, contará cun investimento de 44,5 millóns de euros e prevé a creación de máis de 170 postos de traballo directos. A nova fábrica permitirá a firma aumentar a súa capacidade de procesado e envasado centrada na planta de Lira, así como a automatización do procesamento de rodaballo e linguado. Cambados proxectará esta fin de semana un documental centrado na prevención do suicidio. A volta da publicidade, falamos deste asunto. Aquí estamos, nas novas, en Canal Rías Baixas. Boiro reforzará o persoal de obras e servizos cunha achega da Deputación da Coruña por máis de 52.000 euros a través do programa PEL Concellos 2025. En total está prevista a contratación de 5 peóns durante 6 meses. Coa súa participación neste programa, o Concello busca fomentar o emprego e a empregabilidade mediante a contratación de persoal en situación de exclusión laboral, así como reforzar os departamentos municipais dedicados aos servizos básicos. En Boiro seguimos porque o PP amósase moi crítico co goberno municipal por destinar todo o pos da Deputación a gasto corrente. Segundo o seu voceiro, é unha mostra máis do mal estado financeiro do Concello dende que goberna o Partido Socialista. O equipo de Martiño, o goberno de Martiño, ten a honra de ser o primer equipo de goberno que dedica o 100% do pos a gasto corrente. Unos días antes o señor teniente alcalde, conselleiro de obras, decía que se non era polo pos non podían facer obras. Decía el todo fachendoso na prensa escrita, e todos esperábamos o pos a ver que nos traía. Pois o que nos trae o pos é gasto corriente. Dice, ven a amosar este pos o desmadre que hai nas contas que vimos denunciando desde que tomou posesión este equipo de goberno.
Os populares critican tamén a obra proposta no posto adicional para a construción dunha edar en Cures, ademais das molestias que din ocasionará aos veciños, así como unha obriga de expropiar terreos, denuncian que o proxecto non poderá executarse con cargo a este plan, posto que precisa dunha serie de informes sectoriais que impediría a súa tramitación en tempo e forma. É unha edar que vai a dar olores, que vai generar unha ciénaga e, sobre todo, o máis importante, é necesario que se expropien máis de 4 veciños para poder instalala. Esos veciños a día de hoxe non teñen notificación. O señor alcalde afirma un decreto onde dice, se aporta en la documentación del POS, que se inicie la expropiación de los terrenos para colocar la edar. Lo que más nos sorprende de todo es, de esa obra, es el engaño que se trae a los vecinos, ¿no? Es decir, o compañeiro de corporación de Boiro Novo lle pregunta ao señor portavoz, o teniente alcalde, si vai volver a isto a pleno. Al principio lle di que sí, despois lle di que non, para maio xa veremos. Mire, para maio esta obra é moi complicado que esta misma obra sea. Necesita permisos de patrimonio, permisos de industria, permisos de medio rural, está colocada, creemos nosotros, por el parcelario más o menos que tenemos, en cauce de Policía de Aguas, o cual é moi complicado que teña todos esos permisos e que en maio se lle dé o visto bueno. Acusan tamén os socialistas de dobre vara de medir, posto que mentres que en concellos limítrofes como Rianxo critican que se destine gran parte do POS a gasto corrente, en Boiro fan todo o contrario. E tamén o PP, pero neste caso en Pontevedra, critica o trato do Goberno do Estado á cidade. Rafa Domínguez asegura que numerosos proxectos do Executivo na capital están paralizados ou sofren importantes retrasos. Tamén critica que non existan novos investimentos en infraestructuras, melloras da mobilidade ou creación de novos equipamentos. Ademais de sinalar a Sánchez, Domínguez critica o alcalde porque di Lores mantén unha actitude condescendente. En Pontevedra está sin completar el Paseo Marín y Lores está callado. Paralizan las obras del nudo de bomberos y Lores está callado. Los vecinos de Bora y Sebe desconocen su futuro y cómo va a ser la A57 y Lores está callado. El Partido Popular pide la gratuidad de la autopista en el Pleno de Pontevedra y Lores, el BNG y el PSOE votan en contra, mientras que son socios de Pedro Sánchez en Madrid que bloquea esta gratuidad. Pedro Sánchez bloquea el dragado de la ría y Lores está callado. Y hemos visto como la alta velocidad llega a Orense y no viene a Pontevedra y Lores sigue callado. Tenemos un presidente del gobierno que abandona a Pontevedra y un alcalde que es cómplice de muchas de sus decisiones. Por lo tanto, en lo único que están de acuerdo los dos es en sostenerse el uno al otro en los puestos de goberno que les corresponde. Así, en canto o último treito do paseo peonil entre Pontevedra e Marín, o PP exixe que se retome a obra de inmediato. Domínguez recordou que a actuación está paralizada dende o 2024, dende marzo, despois de que o Goberno Central anunciara que o proxecto non se podía executar cos plans iniciais. O líder popular acusa tamén o Executivo Central de ter paralizadas en xustificación a dragaxe do Lérez, despois de que a Xunta enviara o verán pasado a súa proposta ao Ministerio. As obras do nó de bombeiros paralizadas dende hai varios meses e o proxecto do treito da 57 entre Bora e Xeve son outras das actuacións do goberno de Pedro Sánchez en Pontevedra ás que se referiu o líder popular. No primeiro caso reclama un calendario realista das obras, no segundo que se estude unha alternativa menos lesiva. Ademais, Domínguez recriminou que Pontevedra queda fora da rede ferroviaria ante a pasividade, dixo, do goberno municipal de Lores e acusou o goberno do Estado de bloquear o traspaso á Xunta. Non marchamos de Pontevedra porque hoxe comezaron os traballos de reparación da balaustrada de San Francisco. O elemento rompera o pasado 5 de xaneiro despois de que unha forte facha de vento fixera chocar contra ela unha caseta instalada para a cabalgata dos Reis Magos. Quedarán danadas tanto as pezas de pedra como a varanda metálica. Hoxe xa foron repostas as primeiras. Unha vez estivemos en contacto directo coa subdelegación de goberno, se trasladou e o propio subdelegado se encargou de facer este trámite con Cultura para ver como era a mellor maneira de arranxalo. Finalmente autorizáronnos o Concello a poder facer os arranxos dos desperfectos ocurridos e así o estamos xa executando dende mantemento para recuperar, pois por un lado e sobre todo a balaustrada de pedra e tamén pois arranxar a metálica de ferro
e o da balaustrada metálica pois sí que se está un pouco valorando a ver se cabe arranxo, probablemente non, ou haxa que facer un trozo. E a Xunta investiu 50.000 euros en distintas melloras do Colexio Antonio Magariños de Cambados. Os fondos destináronse á renovación de falsos teitos e ao cambio da iluminación. No centro instaláronse luminarias LED, o que suporá tamén un considerable aforro enerxético. Ao mesmo tempo, tamén se mellorou a accesibilidade ao centro coa instalación dunha rampa. Nesta liña dende, a dirección do colexio reclaman á Xunta que siga traballando na corrección doutras barreiras arquitectónicas, así como na posta a punto dos baños. Unhas peticións que o Goberno galego se compromete a estudar e mesmo a executar xa neste vindeiro verán se resultan viables. Esta mañá o delegado da Xunta en Pontevedra poñía en valor o investimento feito ata o momento neste colexio, aproveitando tamén para reivindicar outras melloras feitas no último exercicio en outros centros públicos do municipio. Desde a Xunta de Galicia estamos implicados na mellora dos colexios de educación pública e, polo tanto, é un compromiso firme no que seguiremos mellorando estes colexios como estamos recollendo das directoras e dos directores de todos os centros. Sí, aquí no centro, pois a directora nos dice que fan falta unhas melloras de accesibilidade e tamén pois unha corrección nos baños actuales que parece que xa van necesitando unha mellora. Por tanto, imos a verlo co equipo técnico da dirección territorial e se encaixa neste ano, pois comentaránse durante o verán. Ribeira atópase xa inmersa nos preparativos do seu entroido. Esta mañá a concelleira de Cultura daba a coñecer as bases do certame de murgas e comparsas, así como do concurso de disfraces que incorpora importantes novidades. Un total de 24 agrupacións, 12 murgas adultas, 6 infantís e 6 comparsas poderán participar no Festival de Entroido de Ribeira, que se celebra o domingo 2 de marzo. Os interesados dispoñen de prazo para inscribirse ata o 20 de febreiro. Optarán a 6.000 euros entre gratificacións e premios, nos que destaca un novo recoñecemento á mellor murga local. Haberá 3 premios, como sempre, non? Eses premios dotados en 1.000 euros para o primeiro premio, 600 euros para o segundo premio e 400 euros para o terceiro premio. Si que quixemos este ano engadir un novo detalle para poñer en valor as entidades do tecido asociativo, as entidades locais que facedes ao final que a cultura de Ribeira pois medre e se consolide cada ano. Entón, tamén por fomentar a vosa participación nas murgas, quixemos establecer un premio local. Un premio local valorado na mellor murga local, que será 800 euros, e que se entregaría no caso de que ningunha murga adulta do municipio de Ribeira pois acadase o primeiro premio. No que respecta ao concurso de disfraces, amplíanse as categorías e a súa duración na modalidade adulta. O prazo de participación establecese entre o 28 de febreiro e o 5 de marzo. Incorpórase a categoría do enterro do Felipe, establecendo premios ao mellor disfrace chorón e o grupo máis numeroso. Isto non se desenvolverá só nunha xornada, e diferentes persoas, a mesma persoa, se se disfraza varias veces de cousas diferentes, poderá mandar tamén diferentes fotos. Estará activa ao longo de todo o entroido e o concurso, as categorías que están distribuídas, pois será unha categoría individual, parella trío e grupo. A categoría individual ten premios dende 150, 75 e 50 euros. A categoría de parella trío, mínimo, pois 2 persoas e máximo 3, 250 euros, 150 e 100 euros. E o grupo, que ten un mínimo de 4 persoas, serán 425 euros, 250 euros e 150 euros. Quixemos meter, ademais, como unha cousa extra, poñer en valor o enterro do Felipe, que tamén é unha cousa moi propia daqui dos entroidos costeiros. No concurso infantil para menores de 18 poderán participar os asistentes ao desfile do martes de entroido. Repartiránse 5 premios de 100 euros en formato de vales de compra. Poden enviar as súas fotografías dende ese mesmo día ata o luns 10 de marzo. E xornada de divulgación da viticultura entre a rapazada cambadesa. O alumnado do Ramón Cabanillas elaborou un documental sobre o sector do viño no Salnés. Presentaron a peza nun acto o que tamén convidaron a membros de Treixadura. Dúas rapazas do centro encargáronse de entrevistalos para coñecer un chisco máis da traxectoria deste emblemático grupo.
O Xardín da Memoria segue florecendo no Instituto Ramón Cabanillas. O proxecto que están a impulsar neste centro cambadés contou hoxe cuns convidados ben senlleiros. Varios membros de Treixadura chegaronse ata o instituto para seren entrevistados. Un cuestionario ao que xa se someteron outros artistas como Mondra ou Sheila Patricia. Alba e Lucía foron esta mañá entrevistadoras por un día. Vamos a entrevistar a Treixadura, un grupo musical tradicional de galego. A entrevista máis ou menos a preparamos aquí para poder coordinar as dúas voces. A pesar dos nervios do debut, as rapazas demostraron as súas habilidades como xornalistas ante Treixadura. Os membros do grupo encantados co convite. Isto é todo nada, estamos super nerviosos, non sabemos ni que nos van a preguntar. Ademais teñen, véselle que con talentosas e moi ben preparadas. Está aquí o futuro periodismo do galego xa. A actividade busca chegar a rapazada a música tradicional galega porque o obxectivo do proxecto é traer a actualidade ás raíces do noso folclore. Como este ano pois as letras van dedicadas ao cancioneiro popular, pois queríamos, xa trouxemos a Mondra, Sheila Patricia e agora pois tiñamos que xogar na casa con Treixadura, como non? E un pouco para chegarlle pois a rapazada pois a música de raíz, a música tradicional, non? E entón pois nesas estamos, facer chegar a cultura da pobo pois aos nenos e as nenas para que facerlo máis atractivo, non, aquí en directo e que podan participar ben en audiovisuais, ben pois incorporándose como público. E aproveitando a visita de Treixadura, a rapazada estreou o documental Vendima elaborado polo alumnado do FP de Vitivinicultura en colaboración cos mozos da ESO. É grabado na adega que temos adscrita ao centro e entón pois un pouco de todo o proceso que de elaboración do viño, donde, bueno, das vides, os tipos de uva e tamén un pouco para que a rapazada pois coñeza que aquí teñen outra opción máis de poder pois intentar facer vida, non? Pois traballando no sector do viño. A peza ten unha duración de 8 minutos e vai dando conta de todo o proceso dun sector clave para a economía presente e tamén futura dos cambadeses. Seguimos en Cambados porque a Vila proxectará esta fin de semana un documental centrado na prevención do suicidio. Vai ter lugar este sábado ás 6 da tarde no Auditorio da Xuventude. Trátase dunha proposta aberta a todo o mundo, pero pensada en especial para familias e para a rapazada. Logo da proxección está previsto unha charla coloquio. Un documental para salvar vidas, no que se vai poñer de manifesto a dificultade pola que pasan as persoas con pensamentos suicidas e testimonios reais de persoas que tiveron esos pensamentos, incluso persoas que o intentaron e tamén outras que do entorno familiar, non? E o que se pretende é que todas aquelas persoas que en algún momento da súa vida tiveron ou podan chegar a ter pensamentos suicidas, que saiban que existen mecanismos de apoio, que existen ferramentas das que poden facer uso. Bueno, en Cambados esta fin de semana tamén nos propoñen outra actividade, neste caso con fins solidarios. Trátase da iniciativa Canastras contra o Cancro Infantil. Está implicado o Club Xuventude de Cambados e o Concello. O evento busca visualizar a doenza ao tempo que se recollen fondos para a investigación. O club comprométese a colaborar con cada unha das canastras que se anote, tanto do local como do visitante, en todos os partidos que se xoguen esta fin de semana e na que ven. En total, contadas todas as categorías, están programados 12 partidos no Pombal. A iniciativa parte da Fundación 1 entre 100.000 a través da Federación Galega de Baloncesto e a ela estánse sumando entidades de todo o país. Invitar a todos los padres, familias y cualquier aficionado al baloncesto que quiera pasar por el Pombal a presenciar los partidos y una vez finalizado el partido que los puntos del partido se conviertan en euros. Si son 50-53, pues que tanto los puntos del local como del visitante, pues esos 50-53 sean al final 113 euros que vayan a dos urnas que vamos a poner, una en la zona de la cafetería y otra que estará a pie de pista con un directivo. O club como entidade vai tamén facer un donativo e o donativo nos vamos a facelo, vamos a ter un partido senior femenino que se disputará o sábado pola tarde ás 8 da tarde. Xuven Cambados Concellería de Igualdade contra Río Ulla
e ao club esos partidos, esos puntos que se metan en ese partido, sea o que sea tanto tanteo local como tanteo visitante, o propio club vai a facer un donativo con esos cartos, 80, 30, 50, o que sea. E chega unha nova edición do 100 do Barbanza. A proba vai se celebrar os días 21 e 22 de xuño. A Pobra vai ser o punto de inicio e de remate desta edición, percorrendo logo os municipios de Boiro, Rianxo, Lousame, Noia, Porto do Son e Ribeira. Facer 100 kilómetros en menos de 24 horas. Este é un dos principais obxectivos do 100 do Barbanza. A proba organizada polo Club Deportivo International Trekkers Barbanza Sar terá lugar os días 21 e 22 de xuño. A cita, que chega este ano a súa 10ª edición, terá como punto de saída e de chegada a Pobra do Caramiñal, aínda que o percorrido levará os participantes a ter que atravesar por outros 6 concellos da comarca. Como vedes, vai saír da Pobra, recorre os 7 concellos da península e vai comenzar xa directamente por todo o frontal da praia dos Areos, vai pasar polo centro da Pobra, a carón do Museo Valle Inclán, pola Rúa do Extremo, pola Alameda, e xa pasa por diante da igrexa e vai seguir todo o río Pedras, vai por Entre Ríos e xa empeza a subir cara a Portela, unha subidiña xeitosa para entrar en calor. Desde a Portela, pois, diríxese cara a Boiro. Despois de 10 edicións, a proba está xa consolidada como unha das máis emblemáticas das que se organizan en todo o ámbito nacional. Un aspecto este que quixeron destacar tamén dende a organización, como o feito de que busca poñer en valor a riqueza paisaxística, cultural e histórica da zona. Temos tamén un objetivo turístico, un objetivo paisaxístico, tanto estás facendo o camiño nunha praia como que a mesma estás nun río e cando te das de contas estás arriba no alto do monte, non? É paisaxístico porque, jolín, temos unha sorte tremenda, non? Estamos nunha maravilla no cal vemos as dúas rías, montes, ríos, un auténtico luxo, non? A verdade que a oportunidade que supón para a nosa comarca, que xente chegada de diferentes partes de Galicia e de España se xunten aquí e coñezan de primeira man a nosa riqueza natural e cultural, pois é moi importante, non? As inscricións poderán realizarse a partir deste vindeiro sábado a través da web oficial da proba www.trekkers.org. O número de prazas disponibles será de 300, unha cifra que dende a organización agardan poder cubrir rapidamente debido ao enorme interese que esperta non só na comunidade, senón tamén a nivel nacional e internacional. Bueno, falábamos antes dese pequeno documental que elaboraron no Instituto Ramón Cabanillas. Pois ben, agora encantou remate o informativo. Terán ocasión vostedes de ver aquí en Canal Rías Baixas esa peza ao completo elaborada pola rapazada dese instituto. E logo, a continuación dese documental, poderán ver tamén aquí en Canal Rías Baixas o programa Orixe e Calidade, como saben, o espazo centrado na actualidade do sector vitivinícola. Nos rematamos. Como sempre, graciñas por estaren aí.